Rúa arriba, rúa abaixo, deixas liberdade atrás. Onde hai luz e onde hai sombra, podes o queres na rúa xogar. Rúa abaixo e rúa arriba, de onde veño a onde vou. A vida ao mundo un carreiro, buscando o amor que un día marchou. Quería presentar dous grandes bloques de presuizos. Uns, os que afectan a historia medieval en xeral. En segundo lugar, os que afectan a historia que se elaborou en España. E en terceiro lugar, os que afectan a historia que se preocupa de Galicia. Unha conformación absolutamente centralista do Estado español. Xa viña de antes, xa viñan dos Borbóns, os decretos de Nova Planta, pero o liberalismo o leva ao extremo. As provincias non teñen carga histórica ninguna, e además de eso se trata, de que non teñan carga histórica ninguna, que non se corresponden con ninguna entidade histórica, porque o que se procura é demostrar unha cousa. O Estado español correspóndese cunha única nación, que é a nación española, e créase en Europa o concepto de nación-estado, ou de estado-nación. Estado tense que corresponder con nación. O modelo británico, que é anterior, é distinto, non? O modelo británico non establece equiparación de Estado con nación. O Estado é o Reino Unido, pero no Reino Unido hai nacións distintas. E non ten ningún problema en decirlo. A historia que se crea, que crea la fuente, e que logo continúan outros moitos historiadores, Sánchez Albornoz, ou Menéndez Pidal no século XX, ou todos os programas escolares ata hoxe, neso non cambiaron, os programas escolares non cambiaron neso, nos van a decir que os precedentes da nación española se atopan moi atrás, pero con toda claridade, nada de media. Nada de media estamos precedentes. E entón, todo o que camiñe cara a creación do Estado en que esculpina España no século XIX, todo o que camiñe cara aí é unha historia positiva. Parece que necesariamente ten que camiñar cara aí. Todos os reis e todos aqueles políticos que contribúen a eso son vos. E todos os que vayan noutro camiño son malos reis e malos gobernantes. Por eso os mellores reis que hai son os reis católicos. Claro. Por qué? Pois porque os reis católicos parece que poñen as bases do que se vai considerar que ten que ser o Estado español. O Estado español ten que ser un Estado unitario e ten que ser un Estado católico. En realidade non houve invasión árabe, que o que houve foi un fenómeno de entrada no momento de crise da monarquía visigoda, que tamén era unha crise ideolóxica e unha crise religiosa, se produciu a entrada do Islam, como se estendeu por moitos lugares de África e por moitos lugares de Asia sin que le chegasen árabes. Houve despois chegadas de árabes en el tempo dos almorávides, en el tempo dos almohades, pero que inicialmente un fenómeno estrictamente religioso, ideolóxico e cultural. Pero, un accidente é unha invasión, pero esta invasión vai ser rexeitada nun proceso de 800 anos. Entón, figurémonos que aberración pensar que hai un proceso político e militar que dura 800 anos. Vamos, hai algún historiador que di que é un fenómeno sorprendente. E é tan sorprendente, efectivamente, tan sorprendente, un historiador inglés, é un fenómeno sorprendente da reconquista española. É tan sorprendente que non hai parangón no mundo, non hai caso ningún no mundo de que un proceso con continuidade histórica e parece que con un programa elaborado que dura 800 anos e que resulte que os musulmáns que viviron en Granada 800 anos son sempre os estranxeiros desde o punto de vista da historia oficial, e en cambio os visigodos, que estuveron 100 e pico, 200 anos, eses non, eses son esencia de España. Se continúa en Asturias, entón temos que darlle carta de natureza a un reino de Asturias, do reino de Asturias despois se crea un reino de León, e o reino de León encaixa directamente co reino de Castela, e de Castela a España, directamente. Claro, que pinta nesta secuencia o reino de Galicia? Non pinta nada. O reino de Galicia é un accidente moito máis grave que o de Portugal, porque o de Portugal, como está aí presente, non se pode pechar os ollos e entón despachamos desa maneira. Bueno, Portugal é un accidente histórico, está aí, pero non debía estar. Pero que pasa se decimos, mire vostede, que esa secuencia que me está contando, de que dos visigodos se pase a Asturias, de Asturias a León e de León a Castela, ten un pequeno inconveniente esa secuencia. E é que aí, mentras tanto, hai un reino de Galicia, que está aí metido, e no que además non hai reconquista. Además non hai reconquista, porque nós podemos constatar, con toda certeza, que as fronteiras do reino de Galicia
no século VIII son as mesmas que no século IX, que no século X, e de aí en adiante. A realidade é que ese reino de Galicia existiu sempre. O que ocorre, pois que esta historia oficial, simplemente, ante unha incapacidade da propia historiografía galega, pois xa que a historiografía galega non é capaz de elaborar unha historia solvente do Reino de Galicia, pois simplemente do Reino de Galicia se esquece. Por exemplo, o Reino Suevo evidente que existiu. Temos, además, unha magnífica documentación, moito mellor que a do Reino Visigodo. Está comumente aceptado que as actuais nacionalidades europeas nacen na Edade Media. Nós non nos identificamos para nada co mundo romano. Nós, se hoxe mirásemos os nosos devanceiros dos castros, pois por eso que están aquí os castros en Galicia, pois ben, somos os galegos daquela época, pero en realidade nós non temos nada que ver cos habitantes dos castros. En fin, non sei se é moi radical decir que non temos nada que ver, tampouco quero decir que non temos nada que ver, pero en fin, que se nós imos á Edade Media, as cantigas, por exemplo, con aquilo sí que nos sentimos, para empezar porque entendemos o idioma, ou se lemos un documento medieval, un documento notarial do século XIII, escrito en galego, do século XIV, aquel galego entendemos, e máis, nos parece o galego da aldea. No século XIX, La Fuente repite xa o concepto do Reino de León. Aí sí, a mediados do XIX fala do Reino de León. En notas a pé de páxina, porque hai unha certa honestidade científica, a notas a pé de páxina, La Fuente nos di, en realidade, os documentos da época, a isto que nos chamamos Reino de León, chaman de Galicia. E 100 anos despois, Sánchez Albornoz, Don Claudio, que era o capo da historia medieval realmente, o auténtico capo dos historiadores, pois Don Claudio di nos estudios, por exemplo, sobre Galicia na temprana Edade Media, tamén Reino de León, Reino de Asturias, Reino de León, e en nota a pé de páxina nos di, hai que ter en conta en realidade que as fontes no seu tempo a isto que nos chamamos Reino de Asturias e Reino de León chaman de Galicia, textualmente nas súas publicacións. En cambio, hai unha traducción dunha fonte árabe, dun cronista árabe do século X, que traduce a obra e continuamente repite León, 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 León. E tes que ir ao índice toponímico, cando buscas León, ves que León, en realidade, en árabe se decía León, León, en árabe. E que donde el traduce León, nos di que o nome era Jaliquia. O di no índice toponímico. Se non te vas a ver o índice toponímico, che pasa desapercibido. E entón nos di, chamamos os documentos, a documentación árabe, a ese territorio chamalle Jaliquia, pero nos o traducimos por Reino de León. A traducción é magnífica, é unha traducción literal, prácticamente. E desta maneira é pois como chegamos á actualidade en que o Reino de Galicia, con ser existente desde o punto de vista historiográfico, pois pode pasar perfectamente desapercibido. E nada máis e moitas gracias.